A corrupción, o caso Leire, non altera os plans de Pedro Sánchez. A oposición pídelle que convoque eleccións, pero o presidente insiste en que vai esgotar a legislatura. Os seus socios reclaman máis explicacións sobre un caso que afecta ao Partido Socialista, pero polo momento manteñen o seu apoio ao goberno. O líder da oposición acusou a Sánchez de practicar delincuencia de Estado. Cree que o PSOE contratou a Leire Díez para tapar corrupción no partido. Su gestapillo no será recordada por su pericia ni por sus éxitos. E Sánchez replica. Llevan 8 años haciendo oposición marrullera. Un e outro acabaron xogando as siglas na sesión de control. Señor P.S. Pregunte primero quién es M. Rajoy. O PP volveu pedir sen éxito eleccións. ¿Hasta cuándo va a estirar esta basura antes de darle la palabra a los españoles? En 2027 volverán a hablar los españoles y españolas. Os socios tamén meten a súa presión. Os de Puigdemont creen que Sánchez só se acorda deles cando precisa os seus votos. E pregúntanlle como ve Cataluña. Com veu Catalunya? La veo bien. Li fan falta ulleres, senyor Sánchez. Noguera recoméndalle a Sánchez poñer lentes e Bildu que pise o acelerador e aprobe máis medidas no que resta de legislatura. Porque limitarse a resistir será un fracaso asegurado. E o mesmo opina Esquerra Republicana. Hay que aprovechar el tiempo que nos queda. Polo momento, os aliados descartan forzar un adianto electoral. O PSOE de momento resístese a presentar unha querela contra Leire Díez, como lle exixen moitos dirixentes. Segundo algunhas fontes, a exmilitante mantivo 2 reunións coa man dereita do fiscal xeral García Ortiz. No me preocupa porque creo que no hay nada para que se impute al Partido Socialista. Nin preocupación nin medo. Miedo ninguno. Os socialistas non se ven imputados polos papéis de Leire Díez. Estoy convencido que no. E tratan de desacreditar as anotacións da súa axenda, pero as últimas revelacións apuntan a que se viu ata en 2 ocasións na Fiscalía Xeral do Estado con Diego Villafañe, a man dereita do exfiscal xeral García Ortiz. E a UCO considera aprobado que o PSOE lle pagaba as viaxes en tren, avión e mesmo alugueiro de coches. Constataron unha viaxe de Bilbao a Madrid ou outra a Zaragoza. Leire pedíalle directamente a unha secretaria de Ferraz que mercara os billetes. Que seguramente no era una militante más. Al final yo creo que estamos frente a la cutrez de las cloacas o malas praxis, siendo generoso, del PSOE. A presión dos dirixentes socialistas para que Ferraz lle presente unha querela vai a máis, pero de momento iso non se produciu. El presidente dijo que los servicios jurídicos del partido estaban estudiando si había que hacer eso o no. No PP pregúntanse como é posible que sigan renegando dela. Si lo han pagado. Ustedes llevan un año mintiendo, diciendo que nadie conocía a la señora Leire Díez, pero realmente todos la conocían, todos hablaban con ella, Ferraz la pagaba. Noutro caso no que investiga o expresidente Zapatero, hoxe soubemos que carece de documentos que acrediten a orixe das xoias que os investigadores atoparon na caixa forte do despacho. Son rubíes, esmeraldas, zafiros de 3 conxuntos completos valorados n'1 millón de euros. Esas xoias que a UDEF interviu na caixa forte do despacho de Rodríguez Zapatero están no obxectivo da investigación xudicial. Algúns xornais publican hoxe que o expresidente do goberno non conta coa documentación que poida acreditar a súa orixe. Entre as xoias atopadas pola Garda Civil destacan 3 conxuntos. Están integrados por un colar, pulseira, pendentes e anel. A súa procedencia é unha incógnita para a UDEF. Non hai rexistros que acrediten a entrada dese tipo de xoias en España e tampouco hai constancia da súa declaración ante a Axencia Tributaria. O círculo máis próximo de Rodríguez Zapatero falou de que procedían dunha herdanza, unha explicación que non convence aos investigadores. Tamén falaron do valor, entre 30.000 e 50.000 euros, unha taxación moi por debaixo do que estiman os expertos. O informe preliminar encargado polo xuíz da Audiencia Nacional sinala que o seu valor podría rondar o 1 millón de euros. Alfonso Rueda insiste en que é imprescindible que Sánchez convoque eleccións. Non hai ninguén ao mando e, polo tanto, as eleccións son non urxentes, urxentes tamén imprescindibles.
Alfonso Rueda ve a Pedro Sánchez acurralado e pídelle que chame as urnas. Ese hipotético adianto electoral non afectaría, explica, o calendario galego. A estabilidade que temos en Galicia, a falla de extremismos, eses partidos que no resto de España parece que está en auxe e aquí en Galicia nin existen, se debe unha estabilidade e a estabilidade é cumprir o programa e para o programa fai falta tempo. Programa en que fixa como prioridade construir 4.000 vivendas en 4 anos. Moita xente que ten que saber que, cando acabe esta legislatura, vai ter miles de vivendas a súa disposición, construídas pola Xunta de Galicia, en venda ou en aluguer a precios asequibles. Moitas delas se van a entregar este ano. E impulsar proxectos industriais como os da multinacional chinesa SAIC. Xa temos no sur de Galicia, con Stellantis, un polo de fabricación automobilística, un polo de automoción importantísimo, e se ahora conseguimos que se faga o mesmo no norte, Galicia vai se situar como un referente en Europa na industria do automóbil, ademais do futuro. Outro reto está a menos de 6 meses, a organización do Ano Santo. Rueda agarda contar co Papa. E sería a culminación perfecta do que vai ser o gran ano de Galicia, non teño ninguna dúbida. Xa estamos preparando con moito mimo, con moitísimas cousas, como se suele decir, no 27 ímolo petar. Sumar é un polvorín. Ata agora a secretaria de Organización Laura Moreno renuncia ao cargo. A súa marcha transcende agora, pero a decisión tomou hai días. Nunha carta denunciaba inxustizas e falta de respecto da directiva. No creo que haya una guerra abierta en ningún lado y en todo caso, ya digo, respeto a los cauces internos de las organizaciones y centrarnos en aquello que de verdad importa a la gente, que es mejorar las condiciones de vida de la clase trabajadora. O Goberno activa o primeiro trámite para elaborar uns presupostos xerais para 2027. O ministro de Economía anuncia que presentará o cadro macroeconómico, que é a primeira pedra para esas contas públicas, o 23 de xuño. Como ya dijo el presidente del Gobierno, que vamos a avanzar para la presentación de los presupuestos generales del Estado, presentando el cuadro macro el día 23 de junio. Se lo dejo anunciado, que a lo mejor es incluso de su interés. Muchas gracias. E temos cifra de previsión de crecemento para España do BBVA, un 2,4% este ano, pero rebaixase 3 décimas pro que ven. Tamén alerta o BBVA sobre o encarecemento da vivenda. Calcula que os seus prezos van seguir subindo un 12% en 2026, un 6% no 27. E escala a tensión en Oriente Medio con máis ataques. Estados Unidos confirma unha nova ofensiva contra obxectivos de Irán en resposta á derruba dun helicóptero do seu exército. E Irán responde con ataques ás bases militares dos Estados Unidos. Europa está reforzándose, reforza os seus investimentos en defensa porque quere eliminar a dependencia de outros países. O Parlamento Europeo e o Consello da Unión acordan investir ata 800.000 millóns de euros nos próximos 4 anos para defenderse mellor, María. Sí, en concreto o que pactaron hoxe a Eurocámara e o Consello Europeo é acelerar os pasos para chegar a investir esos miles de millóns de euros en defensa durante os vindeiros 4 anos. É dicir, simplificar as normas de financiamento e contratación pública para facilitar as inversións militares e apoiar a industria. Bruxelas quere así reducir a burocracia, os trámites, os prazos e tamén facilitar as compras conxuntas entre os Estados membros, ao tempo que tamén impulsar a capacidade industrial europea. O obxectivo é reforzar a autonomía estratégica da Unión e depender menos, como dicías, de proveedores externos nun contexto marcado pola guerra en Ucraína e as crecentes ameazas á seguridade europea. Can we get these cars moved? Imaxes que non víamos dende había bastantes anos son en Belfast, a capital de Irlanda do Norte. Están revivindo estes días tempos pasados, como lles digo, con disturbios e con incendios en plena rúa. O estoupido de violencia chega despois do intento de asasinato dun veciño a mans dun home de orixe sudanesa. María.
Sí, tras este suceso desatouse nas rúas de Belfast unha vaga de protestas violentas contra vivendas nas que supostamente viven inmigrantes e persoas que pertencen a minorías étnicas. Moitas familias víronse obrigadas a abandonar os seus fogares despois de que un grupo de encapuchados prendese lume a varias vivendas e vehículos. O transporte público da cidade foi suspendido tras sufrir tamén varios ataques. E todo isto despois de que un home sudanés duns 30 anos intentase decapitar este luns a outro home duns 40. A víctima, que perdeu un ollo, permanece hospitalizada con feridas graves. O xuíz decretou para o presunto agresor 4 semanas de prisión preventiva mentres continúa a investigación. Hai consenso entre as comunidades para frear o Estatuto Marco do Ministerio de Sanidade. Asinaron un documento que lle pide ao Ministerio reabrir urxentemente o diálogo. La ministra se ha quedado sola. Palabras do conselleiro vasco de Saúde pouco antes de comenzar a xuntanza interterritorial. Mónica García afronta a peor crise do seu mandato co rexeitamento unánime das partes implicadas no Estatuto Marco. Que xa ten a todo o mundo en contra, ten en contra os profesionais, ten en contra os sindicatos, ten en contra as comunidades autónomas e ten en contra os pacientes, que son os verdadeiros afectados por eso. Consenso de todas as comunidades autónomas en asinar un documento en que responsabilizan directamente o Ministerio do conflito, xa que a reforma do Estatuto é competencia exclusiva súa. A ministra di, pola contra, que o Goberno xa fixo os deberes e que agora toca ás comunidades materializar as melloras. No se puede hacer como el perro del hortelano, que ni resuelves ni dejas resolver. Cuando vamos a hablar de esos acuerdos que pertenecen en exclusividad a las competencias de las comunidades autónomas se nieguen y digan ahora que esas no son sus competencias. Nos decían que no era competencia del Estatuto Marco y ahora nos dicen que no es competencia suya. As comunidades autónomas exixen que o Ministerio retome o diálogo. El Ministerio nunca ha sido una posición de verdadera negociación. El Ministerio ha fingido que negociaba, ha simulado una negociación que nunca se ha producido de hecho. Os sindicatos médicos manteñen o calendario de folgas e mobilizacións. Eu de viaxe non me vou, eu teño os nervios... Vamos, eu primeiro que levántome xa nervios de todo. Máis de 13.000 alumnos galegos e as súas familias están nesta mesma situación. Están esperando a que se publiquen mañá as notas da PAU, unhas probas marcadas de novo pola polémica. A reitora de Santiago defende o traballo da Ciuga. O conselleiro de Educación insiste en que a Xunta ten que revisar as probas o ano que ven. En pouco máis de 24 horas, os máis de 13.400 alumnos que fixeron a selectividade a semana pasada saberán xa se poden entrar na carreira dos seus sonos. Son momentos de espera marcados polos nervios, que creceron aínda máis pola polémica nos exames de Historia e Debuxo Técnico. É unha pena polos que fixeron ese examen, pero son cousas que pasan. Que escoitei que houve moita polémica que está pedindo que a dimisión dos encargados. Dende a Ciuga xa avisaron que os alumnos non pagarían as consecuencias dos erros nos exames. Desde a Ciuga terense en conta as circunstancias nas que se desenvolveron os exames obxecto de reclamación, adoptando criterios extraordinarios de corrección para garantir que ningún estudante resulte prexudicado. Ademais, onte as 3 reitorías das universidades galegas lanzaban un comunicado onde defendían a Ciuga. Temos un sistema de probas de acceso que ven funcionando de xeito extraordinario dende fai máis de 30 anos, que, por suposto, hai que mellorar cousas, hai que corrixir cousas, pero creo que en ningún caso se pode poñer en dúbida a garantía do noso sistema. Dende a Xunta anuncian xa que queren máis control na proba o próximo ano e que será necesario facer reformas. A Xunta de Galicia, igual que fai en outras comunidades autónomas, participe na coordinación do que é o diseño destas probas, como hai en outras comunidades autónomas de distintos signos políticos. Unha polémica que, dependendo das correccións, pode aínda ir a máis. Mañá todo o mundo sairá de dúbidas. O secretario xeral dos socialistas galegos, José Ramón Gómez Besteiro, pediu hoxe que se cumpra a lei da cadea alimentaria que establece que o prezo do litro do leite non pode estar por baixo do custo de produción. Non pode ser que de cada 10 litros que se producen en España, 4 se producen aquí en Galicia e que esta comunidade sexa onde peor se paga o precio do litro de leite, non? A voceira nacional do BNG, Ana Pontón, presentou o candidato do BNG á alcaldía de Ferrol. O diputado autonómico Mon Fernández liderará unha candidatura que, segundo Pontón, pensa nun Ferrol en grande.
Con estas garantías imos a por todas nas próximas eleccións, sabendo que nesta cidade hai unha corrente de cambio e que somos a alternativa que representa a esperanza dese outro Ferrol posible, dese Ferrol en grande que queremos construir desde o BNG. Este é o Tambo, é un veleiro de luxo. Ata que todo normal, o Tambo está na Escola Naval de Marín e sae a poxa. Sae a poxa porque foi o barco que empregaron no transporte dunha tonelada de cocaína uns capos da droga. Este narcoveleiro non é un barco calquera. Mar. Pois aquí o temos, poden velo, 29 metros de eslora, 2 mastros, casco de aceiro, superestrutura de aluminio, luxo no interior e prezo de saída 180.000 euros. O Plan Nacional sobre as Drogas ten aberta a poxa electrónica ata o día 16 de xullo e se están interesados programa ademais unha visita o día 2 na Escola Naval Militar onde está custodiado e en uso polos alumnos dende 2022. Este gran veleiro procede do narcotráfico, foi incautado cunha tonelada de cocaína a bordo. O que se gañe investirase en loita contra a droga. Irá destinado a fondos que permitan financiar programas de prevención de adiccións, asistencia a persoas drogodependentes e inserción laboral para este colectivo. España lidera a entrada de droga en Europa. O informe anual da Comisión Europea destaca que somos o país onde se incauta máis cocaína e haxís. Hai pouco máis dun mes interceptábase preto das Canarias un dos maiores alixos de cocaína intervidos en mar aberto, 10 toneladas de droga agochadas nun cargamento de sal. Que sabemos que esta mercancía se iba a distribuir a distintas organizaciones. Os responsables da Comisión Europea aludiron a esta operación na presentación do último informe anual sobre drogas para destacar que España, pola súa posición xeográfica, sigue sendo unha peza clave na loxística das grandes redes internacionais do narcotráfico. A proba é que neste último ano avaliado pola Comisión, o 2024, España liderou as incautacións de cocaína con 124 toneladas, superando con moito as 53 de Francia ou as 44 de Bélxica. Nese período, España foi tamén o país comunitario onde se interveu máis haxís, 206 toneladas. O informe comunitario resalta ademais a colaboración e a capacidade de innovación dos narcos á hora de idear formas de transportar a droga. Os responsables do informe comunitario chaman a atención sobre a diversificación de métodos e rutas co apoio de novas tecnoloxías como os drones ou lanchas rápidas. Distintos grupos en alta mar iban a recoger mediante embarcaciones rápidas este tipo de droga. Consideran que, como proban os últimos sucesos rexistrados nas costas andaluzas, estas formas emerxentes son difíciles de abordar e exixen unha resposta renovada para poder facerlles fronte. En Vigo continúa encallado nun estaleiro o barco que escorou onte na manobra de subida á bancada do dique. O buque é un arrastreiro de bandeira francesa que ten combustible no depósito. Dende Capitanía Marítima desbotan que verquera gasoil ao mar. Comezan a chegar aos mercados os primeiros mexillóns despois de semanas cos polígonos bateeiros pechados pola toxina. Polo de agora só abriron 3 polígonos mexilloeiros na Ría da Arousa e un na de Vigo. Para criar o mexillón nas bateas hai que recoller primeiro a mexilla das rochas e para que a produción non dependa tanto desa recollida, os bateeiros proban distintos sistemas para criala. Esther. A Asociación de Produtores Omega instalou nesta enseada de Esteiro en Muros un sistema experimental de cría da mexilla. Chámanse longlines, son liñas nai das que colgan despois unhas cordas en vertical que son as que captan as larvas de mexillón no mar. Hoxe toca levantalas e polo que se ve o sistema funciona. As cordas están cheas de cría, teñen bo tamaño e agora toca recollelas e repartilas despois entre os socios para que as encorden e as engorden despois nas súas bateas. Orixinalmente a mexilla extraese das rochas, pero a cantidade leva anos baixando. A Consellería do Mar ampliou nun mes o prazo para a extracción. Veuse con un desove tardío que fijou nas pedras e púdose recoller semilla, sobre todo no último mes de maio. Hai uns anos houbo tensión entre bateeiros e percebeiros xa que as dúas especies adoitan criar nas mesmas pedras. Se coñen a mexilla, inevitablemente non vas a facer unha selección, máximo cunha raspa que se ten 10 ou 12 centímetros de ancho ou algo máis, non faz unha selección. Tiveron que delimitar as zonas de actuación. Ao mellor zonas onde están cerradas a mexilla que non hai percebe e si hai mexilla. E tenemos que, entre todos, chegar a un entendemento se ti non lle afectas a outro recurso en poder recoller as semillas sin lle afectar o percebe.
Uns acordos que permitiron normalizar as relacións entre bateeiros e percebeiros. Que sigan cumprindo, non nos opoñemos a que cumplían, sempre que o fagan nas zonas de extracción que teñen autorizadas. En Galicia instaladas unhas 3.600 bateas que poderían mellorar a súa autonomía con novos sistemas de cría que baixen a presión sobre a mexilla das rochas. En Fene atropelaban unha muller nas últimas horas cando tentaba cruzar os catro carrís da Avenida das Pías. Desta vez non hai que lamentar unha traxedia maior, pero o certo é que os atropelos mortais están á orde do día, especialmente aquí, en Galicia. En vías interurbanas, o ano pasado houbo máis de 90 atropelos, máis dun terzo deles en autoestradas e autovías. Nos últimos anos está caendo a cifra de atropelos, pero seguen a preocupar, sobre todo en Galicia, unha das comunidades con máis sinistros deste tipo. Son cifras que, malia as campañas de prevención, non acaban de baixar. Por exemplo, aquí na provincia de Pontevedra, neste 2026 saltaron as alarmas porque houbo un aumento de peóns falecidos, xa son 8 por desgraza, no que vai dano. Non hai unha causa única, si hai varias explicacións. A dispersión da poboación, o seu envellecemento, tamén que moitas veces nin peóns nin condutores seguimos eses consellos fundamentais para reducir o risco. Un deles, no que están insistindo moito precisamente na campaña que está agora mesmo en marcha aquí na provincia de Pontevedra, é deixarse ver o máis posible na estrada. Porque un peón, aquí en Pontevedra ou en calquera lugar de Galicia, pode ser só unha sombra que se confunde co asfalto. Usar chaleco e transitar con seguridade son a primeira protección. Non solo, quizá, cuando siempre en vía interurbana, no solo cuando existen inclemencias climatológicas que hacen que sea más difícil vernos. Notamos sobre todo nas prácticas que damos en inverno, que por horario toca dar bastante práctica de noite, cando saímos a circulación por carreteras é que sen chaleco un peatón non o ves. Pero nin os profesionais nin os datos culpan as vítimas. Un factor frecuente é a confianza igual a distracción tanto de peóns como de condutores. Y recordar esas pequeñitas normas que son de sentido común, muchas de ellas, pero que a veces en nuestro día a día, con las prisas y con, bueno, pues nos despistamos. Das poucas multas que me puxeron na miña vida foi en Santiago por cruzar, en vez de polo paso de peóns, a 5 metros. Acordareime toda a vida. E a veces sancionar as condutas que non están ben é unha forma de facer as cousas. Hai moitísimos máis atropelos nas zonas urbanas, pero pola velocidade son moito máis lesivos nas vías interurbanas. O incendio de Huelva esténdese. O lume xa calcinou máis de 4.000 hectáreas e obrigou a desaloxar máis de 100 persoas. Ese lume está activo. Nas últimas horas a UME incorporábase aos traballos de extinción. O persoal da Unidade Militar de Emerxencias incorporouse a primeiras horas deste mércores ao traballo de extinción do incendio forestal de Huelva. Fixérono despois de que a Junta de Andalucía elevase a nivel 2 a situación de emerxencia por incendio forestal. Co vento como principal inimigo, máis de 400 bombeiros, unha trintena de aeronaves e 100 vehículos traballan no perímetro do incendio. Teníamos que prever y, por tanto, actuar y atacar durante la noche. Ha resultado efectivo el trabajo de la noche, pero todavía nos quedan las previsiones complejas de lo que puede ser un cambio de viento que nos cambie totalmente el incendio en el día de hoy. No costado esquerdo, o que máis preocupa, estánse facendo queimas controladas e están preparados para intervir 6 avións cargados de produtos químicos retardantes do lume. Un cento de veciños volveron pasar a noite nos centros de acollida habilitados polas autoridades e outros 250 puideron xa regresar aos seus fogares. Os 3 concellos onubenses afectados polo incendio, que leva queimadas preto de 4.000 hectáreas, anunciaron que pedirán ao goberno a declaración de zona gravemente afectada. Aumentan as denuncias de mulleres afectadas polas fotos xeradas por intelixencia artificial, mulleres e homes. Xa son 15 as vítimas que denunciaron. O caso de Silleda é un golpe de realidade sobre a ameaza da intelixencia artificial. É a peor cara da chamada IA, a intelixencia artificial. E a través da miña parexa, que yo mandou unha compañera de traballo, vin o vídeo no que salgo eu desnuda. Tenemos que pensar que cualquier imagen que compartimos en redes sociales escapa fuera de nuestro control. Nosotros subimos esa imagen o esa foto a esa red social, cualquiera puede hacer una captura de pantalla y difundirla.
Un shock para as vítimas demasiado sinxelo de manexar. Podemos prácticamente dialogar coa inteligencia artificial, podemos decir o que queremos coas nosas palabras, e vai non entender, e polo tanto é moi fácil de manexar. Tan intelixente é que mete medo o pouco control que nos deixa sobre as nosas vidas. As deepfakes son un grande risco porque ten un impacto directo nas persoas, na intimidade e na privacidade das persoas. Despois os riscos da inteligencia artificial son moitos, por exemplo, noticias falsas que poden usarse para manipular a colectivos. Pasou no caso de Silleda con fotos cotiás dunhas 30 mulleres elixidas ao azar. O suposto responsable, un veciño tamén de Silleda onde se publicou o vídeo con todas as fotos, asegura que lle roubaron o móvil. Fronte a todos estes riscos, revisar las opciones, limitarlo a nuestro círculo cercano y que el teléfono móvil, pues, ponerle un código de bloqueo. O domingo chegou a primeira denuncia. En 4 días suman unhas 16, pero os que viron o vídeo contan alo menos unhas 30 afectadas. E en Lugo esta madrugada prendíanlle lume outra vez a varios colectores do lixo. Afectaron unha casa, escachou os cristais das ventás, pero o inquilino quedou ileso. Algúns aínda estaban vendo a tele, outros xa foran para a cama cando escoitaron... Sí, unha explosión, plaf, pois a mí eu penso que é un petardo, non? En principio, non? Ardían os contenedores do lixo. Que algo que botaran dentro, ben gasolina ou ben o que fora, e que claro, que empezaron a arder, plá, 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 plá. Nos vídeos que gravaron os veciños vese como as lapas superaban a altura das casas, reventaron os cristais, pero por sorte o inquilino da vivenda saiu ileso. Subía bastante máis a esa casiña, reventaron os cristales algo, empezaron ya a reventar. O que pasa cos bombeiros, como chegaron pronto. Os veciños levaron un bo susto, aínda que os bombeiros controlaron o lume rapidamente. Nin toda a seguridade policial que hai estes días en Barcelona puido evitar o asasinato dun home cun tiro na cabeza, a plena luz do día e a metros dunha comisaría da Policía Nacional. Están buscando o autor e relacionase este crime co aumento das mafias do narcotráfico. En pleno centro de Barcelona, na rúa Balmes, xusto a carón da comisaría de policía. Así se produciu esta mañá o asasinato dun home dun tiro na cabeza. O autor fuxiu, pero a súa imaxe quedou gravada en moitas cámaras da zona. Andan na súa procura. No que vai de ano xa houbo máis de 30 tiroteos en Barcelona, un aumento moi preocupante. As forzas de seguridade creen que se produce pola aparición de mafias do narcotráfico. Os Mossos de Escuadra sosteñen que este asesinato non ten relación coa visita do Papa, pero hai unha evidente preocupación, sobre todo porque León XIV tiña previsto esta tarde un percorrido co Papamóvil polo centro de Barcelona. Veremos se se mantén. León XIV participou esta mañá en varios actos, o máis multitudinario é o que o levou ata a Abadía de Montserrat. Era unha das paradas máis agardadas da súa visita a Barcelona. Outra vai ser a Sagrada Familia, onde vai acudir esta mesma tarde. Marcos. Que tal, Marta? Boa tarde. A visita de León XIV a España estáse a converter nunha guía para reconstruir afectos. O Papa xa visitou Montserrat, como acabas de dicir, neste santuario mariano tan ligado á identidade de Cataluña. Pronunciou un discurso que volve a sacudir a este territorio. O Papa deulle as grazas a Cataluña, recoñeceu a súa identidade, pero atención, recoñeceu unha mestiza. Grazas, dixo, por recibir a tanta xente de distintos países e por integralos nunha única familia. Tamén pediu deixar paso ás palabras ferintes e os xuizos inmediatos. León XIV, como dicía, participou en Montserrat no rezo do Rosario, venerou a imaxe da Virxe e empregou varias linguas para reclamar dignidade e respeto fronte ás calumnias. Todo sucedeu nunha liturxia con monxes onde o rito ordenado volveu provocar un entusiasmo colectivo. Gracias. O discurso do Papa durou menos de 10 minutos nos que volveu a alternar o español co catalán. León XIV comezou dicindo que a Moreneta acompañounos sempre, en alusión aos seus anos como rector da parroquia de Santa María de Montserrat en Trujillo, no Perú. A continuación, citou o seu antecesor, Francisco. Delante de la Madre se despiertan los sentimientos más nobles de una persona.
Foi unha alocución de marcado carácter mariano e pacifista. Alcemos la mirada a María y supliquémosle que nos ayude a revestirnos únicamente con las armas de Dios. Cenid vuestra cintura con la verdad, revestíos con la coraza de la justicia, calzaos los pies con la prontitud para el Evangelio de la paz. O Papa insistiu tamén nunha mensaxe recorrente nesta visita a España, o de denunciar a violencia que se agacha en determinadas condutas interiorizadas pola sociedade actual. Jesús nos muestra el camino de la misericordia, la reconciliación, la verdad y la mansedumbre. Al mismo tiempo, desenmascara la violencia que puede esconderse en nuestras palabras y actitudes, la crítica que humilla, la condena que destruye y la agresividad que divide. Rematada a cerimonia, a espera da multitude que agardaba fora do santuario viuse tamén recompensada. O Papa improvisou desde o balcón. Gracias a Cataluña por haber recibido a tantas personas de otros países, porque enseña cómo integrar a todos en una única familia. Toda España llena de fe, de amor, llena de este deseo de alabar a Dios, de dar gracias a Dios y de estar unidos. León XIV visitou tamén o cárcere Brians 1. Reuniuse con 80 internos que agocharon a súa a súa emoción, Marcos, ante a visita do Papa. Exactamente, dixo, os erros da vida non determinan a identidade das persoas. Unha frase pensada e definitiva que resume a estadía do Papa na prisión que visitou, como dis Marta, esta mañá. Uns 80 presos agardaban o pontífice, algún deles recordaban versículos do Evanxeo para agradecer a León XIV a súa visita. Outros tampouco puideron evitar abrazalo. Esta tarde producirase outros dos momentos importantes desta visita a Cataluña, a bendición da Torre de Xesucristo, da Sagrada Familia detrás de min, cúmprense 100 anos da morte do arquitecto Antoni Gaudí, o arquitecto de Deus, ve hoxe un dos seus sonos realizado. Muy bien, me encanta que salga el sol porque llueve mucho aquí. Está haciendo calor, el sol está duro. Claro que sí, notase a suba das temperaturas, pero a partir do venres será cando notemos de verdade, superaránse os 30 graus, de momento temos as terrazas cheas, Demetrio, porque o sol manda no ceo e a temperatura é agradable. Moi agradable, porque agora mesmo hai unha brisa aquí en Santiago que fai que estas temperaturas 21 graus marcan os termómetros agora mesmo aquí nesta zona da Porta Falseira, pois fai esa brisa que a sensación sexa moi agradable. Preparados, eso sí, para o que nos ven, como falabas agora mesmo, esas previsións que apuntan a 30 graus ou máis en algúns puntos de Galicia a partir do venres. De momento, as terrazas e as rúas aquí xa se pode ver vostedes para disfrutar deste momento e deste clima que xa empeza a ser moi noso. O verán está xa chamando á porta. Dos 0 graus que marcaban hoxe os termómetros en Calvos de Randín, os case 37 que van ter de máxima o sábado en zonas do interior e nas Rías Baixas. Stamattina erano 9 gradi. O violeta desta noite nos mapas do tempo, moitos lugares con menos de 2 graus de mínima, ímolo cambiar polo granate, máis de 35 graus de máxima. Muy grande frío, muy grande calor. Pero non vai ser de repente. Neste mapa da esquerda temos as temperaturas previstas hoxe mércores, zonas máis cálidas vai ser o Miño, o Val do Miño, o Val do Sil, na zona das Rías Baixas, valores en torno aos 25-27 graus, pero será a partir do venres, este mapa xa é o sábado, onde as temperaturas van subir bastante debido a unha masa de aire moi cálida na zona do continente africano, que vai facer que as temperaturas, prácticamente toda a comunidade este por riba dos 30 graus, mesmo as zonas do Val do Miño, Val do Sil, podes andar en torno aos 35 a 37 graus. E tamén teremos noites tropicais, a primeira na noite do venres ao sábado. Eu que son moi friolera, estou encantada con estes calores, incluso nocturnos, a ir a estar nunha terraza pola noite. Eso, sí. Me gusta el buen tiempo, o sea que é fantástico. No, eu son das que non, porque andas co edredón pa diante, co edredón pa atrás.
o verán xa está tocando na porta. Con ese bo tempo pensamos en ir á praia. As bandeiras azuis locen dende hoxe nos areais galegos. Esta é a de Xove, na Mariña lucense. Alfonso Rueda dixo que o distintivo significa que as cousas se están a facer ben. Manter en perfecto estado de revista e que sexa un motivo de orgullo os nosos tesouros naturais e ao mesmo tempo permitir a vida económica, unha cousa non ten por que expulsar a outra. Galicia terá este verán 118 praias con bandeira azul, son 10 máis que o ano pasado. Somos a terceira comunidade con maior número de distintivos despois de Barcelona e de Andalucía. A gran novidade é que por primeira vez unha praia fluvial da provincia de Ourense consegue a bandeira, e a dos franceses no concello da Veiga. Sanxenxo volve ser o concello con máis praias con bandeira azul e a Mariña de Lugo suma unha máis as que conseguiu o ano pasado, ten 17. Gloria, ti estás en Xove. Sí, esta praia de Esteiro leva máis de 25 anos levantando esa bandeira azul. Aquí na Mariña, o municipio de Foz é o que máis distintivos acumula. Ademais, este ano recupera esa bandeira a praia das Pasadas en Barreiros, que a recibira por última vez no 2023. As bandeiras azuis outórganselle a aquelas praias, a aqueles areais que cumpren cuns criterios ambientais moi estritos. A calidade das augas debe de ser excelente e tamén se valora a seguridade, a accesibilidade e os servizos que lles prestan os bañistas. No interior, unha boa alternativa ás praias son as piscinas. Se lle sumamos tobogáns xigantes que nos introduzan nelas, pois mellor que a mellor. Hoxe habría o Aquapark de Cerceda. Andrea, hai algo de ambiente? Pois sí, Marta, con moito ambiente rico a temporada de verán aquí nesta Aquapark de Cerceda, xa que temos varias excursións escolares e aínda quedan moitas por diante nas vindeiras semanas para poder celebrar a fin do curso. Como todos os anos, estas instalacións reabren con moita variedade de atraccións, tobogáns, piscinas para todas as idades, como por exemplo a de Ondas, que é unha das favoritas dos cativos, e zonas verdes para gozar do bo tempo. Como podedes comprobar agora, temos hoxe aquí un día moi solleiro en Cerceda, polo tanto podemos vir dende hoxe ata o vindeiro 7 de setembro en horario de 12 da mañá a 8 da tarde. Esa solución que se escolleu para recoller as augas da fachada do Hostal dos Reis Católicos segue causando o debate. O arquitecto que instalou os canos metálicos nas gárgolas di que a opción técnica escollida é a máis eficaz e a que menor dano causa. Pero hai expertos en patrimonio que opinan xustamente o contrario. O certo é que todas as miradas dos visitantes estes días na Praza do Obradoiro diríxense cara ás gárgolas. Uns canos metálicos duns 80 centímetros nas gárgolas da fachada do Hostal dos Reis Católicos en Santiago permiten a evacuación das augas pluviais. O arquitecto responsable da restauración do inmoble defende a intervención. La mejor solución de intervención en el patrimonio es siempre necesariamente la menos mala, es decir, la que menos daño hace. Por tanto, cuando la gente dice, no, vamos a ocultar las bajantes, ya, vamos a rasgar el edificio renacentista por 16 sitios para meter una bajante dentro del muro. ¿De verdad? ¿En serio? ¿Alguien lo ha pensado? As explicacións do experto en rehabilitación non convenceron os colectivos veciñais e de defensa do patrimonio que viñan criticando a actuación. Elevaron as súas queixas ao ICOMOS, órgano asesor da UNESCO para a protección dos bens culturais. Incumple varios artigos da Lei do Patrimonio Cultural de Galicia. Entendemos por eso que débese de revisar esta actuación. Eu invito ao señor Cobos e o resto dos arquitectos a que estudien en detalle todo o que se ten feito no mosteiro de San Martiño Pinario, onde se teñen adoptado solucións distintas en cada unha das súas fachadas. Ante a contestación social, Turespaña, empresa propietaria de paradores e promotora da obra, estuda alternativas. Os técnicos de patrimonio da Xunta agardan a coñecer as opcións con menor impacto estético que propoñen agora. El problema es qué precio estás dispuesto a pagar por cambiar la solución.
Temos noticia de última hora no ámbito xudicial. A Fiscalía Xeral do Estado informou o xuíz da Audiencia Nacional Santiago Pedraz de que a man dereita do entón fiscal xeral Álvaro García Ortiz se reuniu ata en 2 ocasións coa chamada fontaneira do Partido Socialista, con Leire Díez. Leire e o letrado Jacobo Teijelo están sendo investigados como supostos membros dunha organización criminal que quería boicotear as causas de corrupción abertas que afectan a Ferraz, ao Partido Socialista e tamén ao Goberno e a súa familia do presidente do Executivo. A Fiscalía desvincula, iso sí, a García Ortiz con todo o ocorrido. Di que ningún dos fiscais recibiu indicación de que nesa fecha era fiscal xeral do Estado e que ningunha actuación se levou a cabo posteriormente pola Fiscalía. É dicir, libera das acusacións a Fiscalía, aínda que si se recoñecen reunións coa chamada fontaneira Leire Díez. Nada, volvemos a falar uns segundos do tempo. Temos unha tarde de sol, unha tarde con temperaturas de primavera, fíxense, 20 graus no norte, 25 no sur, pero xa contamos, esa masa de aire cálido vai provocar que pasemos rapidamente da primavera a temperaturas extremas xa para fin de semana. Como sempre, despois de Carlos e a información deportiva, contamos todos os detalles. Despedímonos cun exercicio de paciencia, esforzo e precisión e arte con arroz nun taller fan pinturas moi detalladas colocando un a un os grans. Moi boa tarde.